un faisán! Dios, déxelle un home! Ai, mamá, que o matei. Ai, miña veciña, ve ser un home, un repartidor a domicilio. Carai fai un repartidor no medio do monto? Eu que sei, estes de polo móvil van ao quinto inferno, onde os chaman, chico. Son buenísimo, moi Ai, eficaz. pois eu xuro que lle tirei ao faisán, Pero que faisán ni que nada, mamalón. Ti non ve a caixa, este é un polo. Carallo, os tampouco están en veda. Home, veda non, agora que temos aproveitamos. Ai, xa un tiro bárbaro, se ve o polo asado. Que te quero moito, cariño, quero-te moitísimo, de verdad. Pero estou sentado, nena, non ves que estou entre de abaixo? Hoxe, Air Galicia... Conquista madrileña. Violencia. Espectáculos. Humor inteligente. Elegancia. Ai, mamá, que o matei. As festas populares. Boas noites, amigas e amigos. Polo visto, hoxe vai de festas populares. As festas populares recollen o máis fondo sentir da nosa terra e case todas se remontan a 12 ou 13 anos atrás. Non é cousa de tomalas a coña, pero... En fin. Ai, ó. Moita latiña me está dando iso de organizar as festas. É que a xente é moi repugnante do noso señor. Sí, ó. Home, a min vai-me ben, porque así aproveito para clarear algo de diñeiro, sabes? Aí estás ti, carallo. O que chupa a facenda... Home. Mira unha cousa, a xente está contenta cas festas, polo menos. A xente sempre ten algo que dicir. Querían algo cultural. Sei que non lles abonda co combate de boxeo feminino. E tamén din que non hai nada para os rapaces. A logo que se te de tiro para quen é. Pero dis que non está ben que os nenos anden disparando con escopetas de balíns. Claro, carallo. E o próximo que é prohibir tirarlle aos gatos. O peor de todo é o do palco. Mira que o fixemos nun sitio precioso. Ali pegadiño á capela románica, parede con parede, feito de bloques, ben recebadiño, pintado de branco, carallo. Pois nada, queren tiralos de patrimonio. Cajo nos tipos de aquí. Xa é unha obra implacable, home. A capela que dá pena vela, ten 500 anos, o palco novo, de tirar algo, tirar a capela. Claro, home, polo menos co palco ainda tapas algo a ruína, ese. Pois mira que non ian estar ben as orquestras tocando ali. E os modos bailando aí arrimadiños e tal. Claro. E despois ainda se queren van rezar e vanse confesar. Claro. Mira, vou dir unha cousa, Matías. Estes que están agora na xunta están en contra das tradicións. Ese é o peor que pode haber. Dígase. Ti crees que fixamos ben? Pois claro, muller, claro. Se non queremos poñer cartos para as festas, pois non nos poñemos e listo. Xa, home, pero ter que marchar a Laponia parece máis exagerado, Aí seguro que non nos atopan. Non, Home, por fin vos atopo. Comisión de Festas de San José Antonio. A ver, canto ides dar este ano para festas? Ui, que carallo. A xente está dando entre 50 e 70 euros, Boa, Betty, ti estás segura do que imos facer? Claro, Costolla. Tinlle moitas voltas ao jarolo e creo que xa estamos preparados. É que eu nunca o fixen con preservativos. Pero Costolla, non. Ti estás lilo? Por qué? Pero non ves que non se pode facer sin preservativos? Eu sen preservativos nunca o faría, Costolla. Non, xa, así é que eu estou convencido, Betty, pero é que estas cousas hai que falalas antes de facelo a primeira vez. Hai que ser responsable. Descarado, Costolla, descarado. Que?
Os preservativos, neno? Sí, comprei unha caixa de 12. Doume un montón de pau comprarlos na farmacia. Pero a ver, Costolla, esas cousas non poden dar corte, neno. Porque eu sou un síntoma de inmadurez. Buah. Controlas. E ti crees que chegarán os 12? Buah, sí, home, creo que son moitos, pero estiven practicando na casa eu só. E comprei nos de cores. Buah, Costolla, mima, neno, estás en todo, Buah. Que guai. E ti crees que este é o bo sitio? Costolla, non hai mellor sitio que este, neno. Ademais, agochados detrás do banco, aí non nos ve ninguén, controlas. Buah, descarado. Veña, os preservativos, trae. Buah, mira, están aquí. Buah, que guai, neno. Veña. Aí vamos, xa. Veña. A muller é por ilada toda, neno, veña. Preparado, aí va. Veñamos. Estou moi contento de utilizar os preservativos contigo. Eu tamén, Costolla, eu tamén. Sí, señorita, sí, señorita. Porteime... Abogado. Bueno, pero que pasa? Estaba soñando. Que fai vostede aquí, Home, quería contarlle algo. Vin a porta aberta e como somos amigos... Non somos amigos, veña, que quede? Outra das súas estúpidas ideas. Home, naturalmente. Escoite. Festas para Galicia. En cada pequena aldea, cada vila, cada 4 casas, unha festa. Sí. Me vai seguindo? Mais ou menos. Escoite. Nestas festas habería o seguinte. Pola mañán, caiteiros, tocando alboradas. Logo, gran lanzamento de foguetes, rapatatá, con moitos estralos para meterlle bulla a xente. A ver se me vai contando. Ás 12 do mediodía, en punto, misa solemne, en honor do santo ou da santa. Que lle vai parecer? Home, siga, porque que non me entero entre que estaba... Despois vai tocar a banda o mediodía. Sí. Eso podemos chamarlle sesión vermú, porque a xente tomaría o vermú. Despois, a comida familiar. A sexta, e ao chegar á noite, gran verbena. E máis foguetes. E na verbena, música da que nos gusta a nós. É dicir, reggaetón, cumbias, pasodobles, cousas. Bueno, que lle parece? Paréceme fenomenal, pero é que iso xa existe. Amigo meu, iso son as festas de Galicia, son todas así. Nelas hai gaiteiros, hai fogueteiros que meten un barullo para reventarlle a cabeza a xente, despois hai unha procesión, unha sesión vermú, unha verbena, e veña. Abogado, non é exactamente eso. Das festas do que eu falo son diferentes. Escoite, aquí todo o mundo, todos os artistas, a xente, as procesión, todos irían en pelotas. Festas en pelotas. En pelotas. É a mellor idea que escoitei na miña vida. A que sí? Sí. Entón, claro, xa o estou imaginando. Os gaiteiros estarían en pelotas. E os da sesión vermú en pelotas. En pelotas. E a procesión toda en pelotas. E xa que continúen en pelotas para a verbena, porque iso é fundamental. Home, vostede imagine un paso doble en pelotas. A ver, bailando ali. Islas Canarias, Islas Canarias. Pom, todo en pelotas. E a comisión de festas que estea en pelotas, Oh, por suposto. menudo exitazo. E os fogueteiros en pelota picada. Cuidado, abogado, cuidado. Iso xa é perigoso. Vostede imagine un fogueteiro en pelotas. Un perigo. Claro, Poden confundir a mecha. natural. ¡Ay, Galicia! O Gran Monchiño está facendo unha nova fazaña. Está pasando o deserto do Gobi sobre un arame para celebrar as festas patronais de Gobi. Certo, un lugar moi solitario onde non hai unha soa gota de auga. Sempre están queixándose que non teñen auga, que ben refrescos ou cerveza. E que a xente non as pensa ben. Ei, que queres un trago? Non. Bueno, pois nada, eu marcho que quedei en Kabul nun botellón. Si, ali en Afganistán. É que me dixeron que os talibás son moi amigos de tomar calimocho. Veña, pois ata logo, Mirade ben este xarrón. Deixoumo a ti a Elvira antes de morrer. Era a cousa que máis quería no mundo a pobre da vella e deixoumo a min. Pobre ti. Iso non era aquí a todos os lados en pelotas. A compra, ao fútbol, ao bingo. A que se montaba cando ia a misa, como tiña a cabeciña a vella. Descarado. Calada boca os dous. Eu agora teño que sair un momentiño.
E non quero nin pensar que en canto saia pola porta algún dos dous me vai rachar. E non quero ter que adiviñar que non rachou nen desgustarme co que o fixo. Nen estar todo o día na rúa pensando se me va de rachar, que estarán facendo co xarrón, que eu non podo vivir con esa angustia que me suba a bilis a boca e me poño fatal, e eu teño os nervios xa desquiciados como para andar pensando todavía que me vai romper o xarrón e que vai pasar con ese xarrón. Así que vou facer a única cousa que podo facer, a máis intelixente que podo facer para non vivir con este peso na conciencia. Está claro? Ai, que ben quedei. Que tranquila queda unha. Que peso me quitei de enriba. Ata logo. Ala. Agur. Pero tampouco pensaba rachalo, Nin eu, que va, se a mí encantábame. Sementarei, loguiño de Craleón, encanto no como medre, hai un meniño, un bello e un cantón. Un meniño revolteiro que fole na lingua rei, que suba los pexegueiros a fruta verde rubar. Eu teño unha dúbida. Outra dúbida, Roy, Hai unha cousa da letra que non entendo. Que o que non entendes, ó? A ver, por que o neniño rebuldeiro sube á árbore a roubar fruta verde e non é mellor que a colla madura? A ver, Roy, a ver, Suba á árbore a apañar a froita verde, porque a froita verde xustamente está na pola. A froita madura xa está no chan. Xa caíu. Entón, por que non a colle do chan? É máis doado, non? A ver, Uxía, se nos centramos un pouco. A onde é que sube o niño rebuldeiro? O pexegueiro. O pexegueiro. E que froita é a que dá o pexegueiro? Non me digas. O pexego. O pexego. E que fai o pexego cando cae no chan? Chof. Chof. Esmágase. Estrágase o pexego. Non val para comer, entendes? A mí tanto me ten, non me gustan os pexegos. Ai, era ben mellor morrer, era ben mellor morrer. Gústame o maracuyá. Os paraguayos. A papaya tamén é boa. E a merda. Aguacate. Os kiwi. Ai, que foi, Pensei que non lle gusta moito a froita. Ela é máis de churrasco. Bueno, o sea, que me dice usted que este piso es silencioso, ¿no? Porque es que yo no soporto el ruido. Nah, tranquilo de todo. Aquí non vai escoitar nadiña. Bueno, muy bien. Y dígame usted, ¿qué es eso que se ve según se asoma uno a la ventana? Que parece un palco a la música. No me van a poner la verbena ahí al lado, ¿eh? Mire que yo tengo mucha dificultad para conciliar el sueño, ¿verdad, Cari? Bueno, tú cállate, que tú de medicina el sueño es que ni pajolera idea. ¿Y cuánto dice usted que nos cobra por el alquiler del piso por una quincena? Pois mire, por ser para vostede voullo deixar en 3.000 euros. No me estará usted engañando, ¿verdad? Mire usted que a mí me han dicho que en este pueblo alquilan los pisos a 600 euros por todo un mes y junto a la playa. Bueno, non faga caso, home, que a xente é moi amiga de falar. Bueno, qué respuesta. Qué jodida la gallega. Es que tenéis una salida que es que a veces no sabe uno si subís o si bajáis. Bueno, ¿y me garantiza usted que es silencioso? Silencioso de todo. Xuro yo pola miña nai. Pues venga, nos lo quedamos. Porque, mire usted, tiene usted cara de ser una persona seria, ¿eh? Y además me ha mentado usted a su madre y yo la creo, ¿verdad, Cari? Bueno, tú cállate, que tú de fisonomía humana lo justito que es nada. Pues ahí tiene usted el dinero. Ajá. Oiga, ¿y qué son esas manchas de humedad que tiene? Vaya, ya se ha marchado. ¿Qué? Parecía honrada la galleguiña esta, ¿eh? No tengo yo la conciencia tranquila, ¿eh? Para mí que la hemos engañado, Cari. Bueno, tú cállate, que sabrás tú de sentimiento humano. Joder, pero sí que ves todo el mes de fiestas, que llevamos 15 días seguidos de fiestas, coño. Pero que ¿cómo puede ser esto? Todo el día fiesta, hasta las 7 de la mañana, joder. Y luego a las 7:30 vienen los gaiteros y te echan la bomba de palenque debajo de la ventana. Y luego los cochecitos de los niños, esos que hacen más ruido que pa' qué, coño. Pero ¿cómo se puede estar todo el puto día
de fiesta, coño. ¿Pero por qué celebran tanta fiesta estos gallegos, eh? ¿Por qué? Cállate, joder, que es una pregunta retórica, que ya sé yo. ¿Por qué lo hacen? Porque están atrasados. Estos son como la tribu africana. Y tú, Cari, coño, está todo el día dándole a la sin hueso. Bien podía decir que el piso no era silencioso, ¿no? Anda, mejor cállate, que es que me tiene harto ya, me tiene harto. Cojones, pero ¿cómo puede haber tantas versiones de Paquito el Chocolatero? ¡Hey! ¡Hey! ¡Cojones! Money. Saúdos a todos, que Dios bendiga esta casa que reparte azote como que reparte patacás. Veño a cobrar un boleto premiado con 6 millóns de euros. 1.000 millóns das antiguas pesetas. Comprobando números. Caramba! Moi ben, home, pero esta quiniela está sen botar, Acaba de facelo vostede agora mesmo, amigo. Pero, home, como se atreve a dicir unha cousa semellante? Porque me vengo mesmo conto todas as semanas, Quere curar a quiniela sen botala, por favor. Vostede apuntou os números despois de ver os que saíron. Vostede está a dicir que eu son capaz de facer algo semellante. Non se anda presumindo por todo o barrio de que me vai enganar. Vamos a ver, eu teño todo o dereito do mundo a cobrar este boleto. E vostede non ten dereito ningún, así que veña, fora do meu local. Con calma, tranquilidade, que estas cousas son sagradas. Vou facer un esforzo e vou perdonar 1 millón. 1 millón de euros vou perdonar. Dame 5. Dame un oído. Non. 3. Fora. 1 millón. Non. 1.000 euros. Como siga molestando, me vou chamar a policía, Este. Dixen que non. Vamos a ver. Tece. Pero, por favor, non me moleste máis, Fora. Fora. 1 euro. Non me dea máis a tabarra. Fora. 1 euro. No. Tome e arranque. Picaches, paspán, que non ten premio, non estás en nada, idiota. Saúde, españoles, son el solitario. Me llaman al pasar el solitario. Non gustou nada este chiste. Pois se non che gustou a ti, mira a eles. Tranquilo. Dale un voto de confianza. O mellor o próximo está moito mellor, mirad, a ver. Arrea que toda hora ten este queixo. Eche ben mantecoso. A que lle compraches? A rosa da tasa. Únicamente. Aiches, sabes que a pesca do Torceiro non puxo un can para as festas? Non me digas nada novo. A borracha do quinto non puso ni un céntimo. E ainda por ría vai ali gastar pista e dar envidia á parroquia. Aí vai, dando. Pois a da panadería tendo negocio propio, 20 euros. Deixarme tonta. Vos chama toda a familia, ven toda a familia ali a chupar e a bebere. E anda cun saires, cunha fachendosa que parece a marquesa de Riestra, ali. Sabes que me dixo un día? Non sei. Que cambia a braja todos os días. Pois mira, darlle decir a miña parte o día que a vexas que se ten moito, que se levante de noite que o coma, se non che jodía. Non debía ser, Para a festa sabía que poñer todo o mundo, senón así nunca vamos dar traído a París de nolle. Pois é unha cousa de corazón, Non hai cousa que máis rabia me dea que a xente que non pon un céntimo pon unha festa. A min pasa chemo mismo, amigiña. Ah, que asco. Había que matalos a todos con escopeta de cartucho. Había que botalos do barrio. Eso. E ti canto puxeches? Mira, mi non é nombres, Estamos falando de outras personas, non de nós, da vida privada. Mira, eu sabes que non creo esas cousas e non poño nada. E ti? Eu? É logo que pensas que son eu, Ana Rosa Quintana, son millonaria. Eu non puxen un can. Pois estamos che boas as dúas. Como nos veñan pedir, a ver que lle inventamos. Ai, filla, ti e máis eu somos mulleres de mundo malo. Será que non deamos salido do paso? Aí falaches. Hola, boas tardes. Son da Comisión de Festas. Canto queredes poñer para este ano? Arre, parece que foi Dios que nos estaba escoitando atrás da porta, o que? E canto vamos poñer logo? Pois mira, non sei. A ver, Viboriña, amigiña, canto poñemos? Eu hasta non sei tampouco. Mire, Maíza, a favor, a ver canto ten apuntado meu do ano pasado nesa libreta. Hortensia. Ai, pois ano pasado non puso nada. Non puxen nada, mira o que me dixo na cara. Que facemos? Que vamos facer? O que faría a duquesa de Alba? Mamalón, que isto? O Palacio de Alba! Dios, que fixo este día? Como queixo tamén? Querías queixo? Si non queren poñer, non poñan nada. Empezamos por aí! Pois me cojo na madre que te ganeu! Mira aí na carteira a ver canto ten! Deixo aquí! No carro da comisión! Que? É que ten os tickets do supermercado! Ai, moi ben, que collemos a cristalería que está de oferta, vamos! A cristalería? Ai, mi madre! Va cá, hombre! Como me falte algo da casa, capo de caracho! E como non comprar suficiente salchichón, mátote eu misma!
De seguido, un sketch clásico. Ai, Trotsky, que sorte tes de non ter nin frío nin calor, Estás aí como un chimpín. En cambio, mira como estou, Estou que non podo dar reuma. O cambio climático está acabando comigo, macho. Estáme matando. Ai. Home, mira que rapaza máis guapa e tan ben peinada. Suba, amiga, suba. Hola, eu estou como o carallo, pero vostede non está moito mellor, Ai, como está. Ui, como ten esa garxa, criatura. Ai, agora que me fixo, vostede faixe unha cara coñecida, vostede non era... Sí! Eu son a nena do exorcista! Sí, home, sí, agora xa me dou de conta, claro que sí. Estaba eu entre Teté Delgado e a nena do exorcista, pero sí, home, sí. Que tal, logo, muller? Estou mal! Moi mal! Non, xa se lleve, está como o carallo, É que este ano a gripe ven criminal. Que vai ao médico? Non! Teño vez para o primeiro xoves de mes que ven! Estou facendo tempo! Ai, a que urxencias este ano está a tope, Mire, quero unha aspirina? Non! Eu quero cepillarme a cura! Porque son unha porca! Ai, mi madre querida, que fiebre ten, xa está delirando, home. Mire, quero que paremos aí diante mandarlle un churrasco e así asenta o estómago. Churrasco! Que ten, muller? Non sexa soberbia, o que non comiu nada tan pouco na súa vida. Bacale, que vou potear! Che, nin se lle ocurra que me pau comió perdido, pola ventanilla! Ai, que porqueme, home, cago na tipa de... Eso pasamos por comer tanto kiwi, home, para ir facer de viente esa merdallada toda. Por comer tanto kiwi, tanta droga desa, tanto porro. Esta chavalada está botada a perder, home. Seguro que votades a eses partidos neoliberais de agora tamén. Tranca, agarramos onte, macho. Non, que dices? Vasmo chamar remilgado, pero eu penso que nos pasamos co dos piercings, Mira o que fixen eu. Tamén hai que ser pringado, home. Tens que facer como a min, hai que saber beber e manter a cabeza fría. Bueno, xa, pero eu 14 cubatas que lle mande xa estou... Pois eu non. Eu recordo perfectamente o que fixen onta noite paso por paso. Tamén, mira que por un piercing na teta. Non te rías, non? Hai que ser pringado. Como mola, macho? Por que non puxen eu un así? Hoxe, os tiranos mortos en a Illa dos Superfamosos. A vida aquí non está mal, home, vai estar mal. Pasa que Hitler ese non se integra, non fai piña. Ademais deben cartos. Pero que integrarse nin que hostias, home. Aquí viñamos a traballar. E, bueno, home, estamos aquí. Un Mussolini non fai blanca de pan. Todo o día estumballado ao sol parece unha vaca vella. Dixemos que viñamos a traballar e vimos a traballar. De que min xa me fastidia unha cousa, que non me deixen facer sopa, por favor, facer sopa. Unha sopa. Todo chinito ata a punta do... Cago na... Mira, un día destes vou remangar un sopapo que vai ter que ir buscar os ollos a Saturno. Me cago na nai que o pariu. Menos mal que Mussolini me trata ben, senón eu non sei como ia soportar este cautivelio, non sei, que me angustio. Mussolini trátame ben, pero non sou aquí, que iba a facer? Todo o día ca sopa na boca, pero todo o día. Que se quero comer sopa, que a ver cando facemos sopa, que se sopa de peixe, que se sopa de caracol. Un día destes vou no coller, vou remangar o hostión que vai comer sopa toda a vida. Onte, sin ir máis longe, díxenlle, ven acá, Mussoliniño, ven acá, axúdame a limpiar a choza que está feito un cortello que nos enterramos na lama, chico. Ai, por non me fixo caso. Tuve na que limpiar os salos e quixen, dar eu ali as uñas, que frejei hasta que me cansei, home. Así non pode ser, home. Eu aquí estou amarjado, chico. Non me ven o outro, o Hitler. Canta, a ver se me axudas a limpiar a choza. Pero vamos a ver, payaso, vamos a ver. Eu, un dos xenocidas máis sanguinarios da historia da humanidade, vouche axudar a limpar unha choza. Pero vamos a ver, drópolo, hombre. Eu creo que se cada un de nós poñemos algo máis pola nosa parte, todo nos irá moito mellor, digo eu. Home, sí.
Malo será que non nos entendamos. Mira, eu pola miña parte vou poñer todo o que faga falta por colaborar. Chinito, ti que dis? Podo facer algo de sopa placeal? Cago no chino! Mas si non, Non podes ollos mirando pa Curistán. Non ten pastilla desa da galiña para llevar, non ten gracia a sopa. Lástima non proíban para sempre estes programas. Isto que acaban de ver non, que aínda tiña un pase. Pequeno, pero un pase. Prefiro máis isto. Isto que ven agora, isto é inadmisible. Cómodo isto, Non sei a quen se lle ocorrería facer estes baños. Sí. Eu que sei, xeran algo, polo menos, non? Sí, ou unha mampariña ou algo, non? Está un inquieto, obriganche a falar por falar, non sabes? Xa, bueno, mira, que falar por falar? Darme un bico. Xa me tardaba, macho. Gracias. Me dá un churrasco. Vamos. Venga. Voulle resumir o sentir da miña alma en 4 fermosas e exactas verbas da nosa ben amada lingua galega. Mala chispa os coma. Ata outra, amigos. E tamén din que non hai nada para os que se. É que xa teño bastantes problemas na vida como para estar pensando se me va a derrachar o ratón. Pero dis que non está ben que os nenos anden disparando cos... Nenos. De polo móvil van, os mandan. O que inferno. Que tu fascina, non? Están entendendo?